Bueno, pues nada, moi bons días. Dar a benvenida neste acto pois que no mundo cultural ten tanta relevancia, na historia das Pontes ten tanta relevancia. Agradecerlle que veña a presentar un libro que aglutina pois, unha historia moi bonita de achegamento da cultura aquí a moita veciñanza que de outra maneira non hubiera podido ter acceso a moitos dos eventos culturais e dos grupos musicais que levan actuado aquí nas Pontes durante as últimas décadas, non? Por tanto, recordalo, creo que é moi necesario para que as xeracións que veñen tamén saiban que as cousas non saen por ciencia infusa, non? Nin que son tan doadas a veces, sino que hai que traballalas, hai que creer nelas e hai que mantelas durante anos para que siga podendo ofertarse a toda aquela xente pois, que sigue sin ter acceso a moitos dos grupos que por aquí veñen cada verán e que pois, son unha mostra da cultura mundial, non? En realidade, non? Por tanto, sin necesidade de viaxar para todas aquelas persoas que non teñen tan fácil facelo, teñen a oportunidade de viaxar pola cultura do mundo sentados nun banco debaixo dun carballo, non? Por tanto, creo que foi unha magnífica idea, creo que a describeste moi ben nas entrevistas na presentación do libro e, por tanto, pues nada, agradecerche a tua presenza. Vamos a ver un vídeo que tamén é unha esencia, un resumen do que foi do que é a iniciativa e tamén agradecer a Quilino que foi, digamos, o que apostou dende a alcaldía para que esa posibilidade se dera, non? É dicir, ao final, isto non estaban todos os 313 concellos de Galicia, estaban algúns concellos de Galicia, era unha aposta pois de distintas corporacións locais, non moi grandes habitualmente, e, por tanto, ao final, algo bon ten que ter esa iniciativa cando leva tantos anos manténdose, e ademais é unha iniciativa que sigue enchendo pabellóns, que sigue enchendo plazas e que sigue esperando a xente no programa das festas saber cando ven, non? Por tanto, pois, en nome das Pontes agradecerle a Quilino polo paso naquele momento e evidentemente a ti pois, por idealo e por mantelo, non? Moitas gracias. Bueno, o señor alcalde fixo unha definición perfecta do que foi realmente a romería, bueno, que desgraciadamente terminou xa fai 25 anos. O sea, todo o que van ver agora, vamos a pasar un vídeo corto, pero de alguna forma non é un vídeo publicitario, senón é un vídeo recordando o que foi a romería internacional, a dimensión da romería internacional e o insólito desa dimensión en pueblos pequenos. E logo, no vídeo, precisamente, verán un pouco que hubo moito máis, a parte da romería, que foi o que posibilitou de que xente, veciños de pueblos pequenos, incluso había un do patronato que tiña 3.000 habitantes en aquel entonces, que era Brión, disfrutaran de espectáculos como Bolshoi, como Sicuro de Warrior, que era unha obra que estuvo 12 anos en cartel en Londres e veo aquí, o sea, de estar en cartel en Londres, veo aquí, estaba en Bilbao ansioso de contar con eles, pero non foi, veo a romería internacional, porque a romería internacional, digamos, a dirección da romería e o patronato causou tanta admiración o feito de que concellos pequenos foran capaces de aparcar as súas diferencias ideolóxicas e facer algo realmente importante, que iso incluso causou admiración noutras comunidades, e verán, na romería, xa digo, verán que hubo moitas cousas máis. Personajes incluso importantes da cultura, incluso personajes de papel cuxé, o sea, naquele entón eran artistas de cine, hubo artistas de cine que traballaron en algunha obra. Foi realmente un tinglado gordo, por iso facemos o patronato, a proyección pequena aí, vai ser corta, pero bueno, creo que vai ser máis amena que eu lles podía decir, e despois, evidentemente, se me permiten, pois fago unhas puntuacións para que vexan un pouco as anécdotas que hubo, pois traer un avión con 160 pasaxeiros desde Moldavia aquí sin plan de vuelo, está sentindo coa cabeza o que era gerente, como trouxemos un vuelo, podemos decir que foi coa autorización do patronato da romería, logo contarémoslo como foi. No libro contase todo eso. Entonces, bueno, a Xunta de Galicia
precisamente a través da Consellería de Cultura, en este caso da Dirección Xeral de Cultura, don Anxo Lorenzo, considerou que é un feito histórico que debe quedar na historia de Galicia. Para nós é un honor, o patrocinio, digamos, a edición deste libro é precisamente da Dirección Xeral de Cultura. E iso, quero aproveitar tamén que parece ser que pregunta a algunha xente onde se pode comprar o libro, porque ao mellor esta hora non podía vir. Non sei, eu iso non levo eu, porque iso a min me encargaron o libro, me pagaron o libro, entonces que non leva ahora a editorial, pero bueno, falarei con a libraría de aquí a ver se, en fin, que este a disposición de quen queira comprar ese libro. E bueno, pasamos á proyección porque queremos facer a cousa corta. Gracias ao señor alcalde por presentar aquí este romerío, por darnos a oportunidade de presentarlo. Tamén gracias a Lorena, se é posible, que non está aquí, pero que foi... Sí, está aquí. Pois non te vía. Bueno, pois moitas gracias por o interés, me chamou xa fai tempo. E, bueno, estámoslo presentando, vais a presentar incluso en Castilla e León, presentouse en Santiago, además con moita xente, se presentou en Sada onde vivo eu, ali estaba abarrotado, presentouse, quizá tamén era outra hora, non? Pero presentouse tamén en Toques. Aí foi unha cousa especial, porque Toques non era do patronato, pero Toques é onde naceu meu pai, entonces tiña moito interés de que presentase ali. Eu presentei-no ali con máis ilusión que se presentara a Madrid, porque era a terra de meu pai. E, bueno, agora estamos aquí, está pendente tamén as Pontes, está Monforte, en fin, pasamos a proyección, teño que pasar para ali para proyectar eso, que disfruto. Se llama la Romería Internacional, un festival modesto que nació hace 15 años y que puede convertirse en el mayor espectáculo de Galicia. Gallegas y del Camino Jacobeo, con 2 grandes compañías de danza y una representación teatral. Tan cerca y tan lejos, nostálgico y sentimental. Al otro lado, Alem del Niño. La puerta natural entre León y Galicia ha sido este año el punto de salida de un proyecto que pretende hermanar a 3 comunidades autónomas a través de la cultura y la música. Es Villafranca del Bierzo, confluencia de caminos y por 3er año consecutivo parada obligatoria de la Romería Internacional, acontecimiento por excelencia del verano gallego. 16 años de vida de una iniciativa nacida en el corazón del noroeste peninsular, con la intención de llevar también a los núcleos rurales grandes espectáculos procedentes de todo el mundo que habitualmente hacen solo alto en el camino en las grandes urbes. Las gentes de la villa han respondido y más de 3.000 personas se congregaron en la Plaza Mayor este fin de semana para ser testigos de la oferta de un escenario que recorrerá este verano 20 localidades de Galicia y Asturias. Queda inaugurada la 16ª Romería Internacional.
para abrir un acto de esta índole. Moldavia se adueñaron de los siguientes tramos de 4 horas de recorrido artístico y varias de las más conocidas cabeceras de programas de radio y televisión han sido creaciones suyas. Sin embargo, el mayor protagonismo de la Romaría en 95 halla su exponente al otro lado del Atlántico. Pare, cuchero, cuchero, pare, cuchero, cuchero, pare, cuchero. Pare, cuchero, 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 cuchero. Me costaría menos trabajo encontrarlo si tú me echas una mano. Sí. Dicen que los cubanos sois muy serviciales. Mira, traigo unas cartas de él. Tal vez... Tú eres la niña que mi tronco hirió. Yo guardo siempre tu querido nombre y tú... En Villafranca estuvieron también el presidente del Principado de Asturias, Sergio Marqués, y el consejero de Presidencia de Castilla y León. Como espectáculo y organización, debo decir, espléndida en todos los sentidos. Como satisfacción personal por estar aquí, absoluta. Yo creo que es bastante bueno que en Villafranca se puedan reunir las tres comunidades, pero el gran proyecto es hacer festivales a lo largo del Camino de Santiago. De todas formas, está bien que el Bierzo sea por lo menos punto de partida para esos encuentros. De León y las Asturias, Ramiro tiene el reinado. Esos moros de Bardulia le han enviado un mandado. Que si paz quiere con ellos, el tributo les sea dado. Cada año sean 100 doncellas y 50 de hijos d'algo. Rey señor, sabe de cierto que cuando Dios por su mano nos repartía las tierras lo fuésemos predicando, solo España a mí la dio, que la tuviese a mi mando. Llama en el nombre de Dios con el mío apellidando. A rostro le ha mirado. Caballero soy, obispo, ayudador de cristianos contra el poder de los moros y de ellos el abogado. Por estas mismas razones, traed aquí mismo un caballo todo blanco y muy fogoso, que yo le iré cabalgando, guarnido de todas armas, limpias, blancas, relumbrando. Serás Alvariño, un gallego que a orillas del Escalda ha pasado muchas noches lejos del Finisterre y ahora siente nostalgia del milagro cotidiano del Padre Sol hundiéndose en las aguas. Vamos, que eu teño morriña, ¿no? Te es morriña. Miras a poniente y recuerdas las palabras de Beatriz Aldante en su paseo por la gloria. Mira, Santiago, el varón por el cual allí abajo se camina hacia Galicia. Bien, ¿y tú quién serás? Pues yo seré Juan, el peregrino de nacimiento, aquel que se encuentra bien allí donde llega y es artesano de la esperanza. Ya se parte, ya se va. De día por el camino. De noche por el jaral.
cantar, porque me he casado yo y ha de ser boda sonar. ¡Tría Castela! ¡Tría Castela! ¡Es Tría Castela! ¡Hemos llegado, amigo! Y al fin te adora el franco, el peregrino que en Libia decolora, el que en Oriente, el que en Levante mora. Aquí, en esta plaza del Obradoiro, es donde todo empieza y acaba con una luminaria. A independencia de Moldova, as reinas do conxunto estranxeiro estaban supeditadas ao seu acompañamento polos coros do exército ruso, que era quen levaba a zona. En sus manos ha de dar la 19ª edición de la Romería Internacional, una organización que lleva la cultura popular por Galicia, Asturias y León.
Pois, señoras e señores, este foi Música para Soñar. Forte o aplauso á Orquesta Sinfónica de Basarabia, dirixida por Mikhail Shieskin. En su segundo viaje a Corea del Norte, Baliño fue acompañado por una delegación del patronato formada por el vicepresidente Ramón Daoga, el secretario Mario Eijo, el tesorero Kiko Brasi, el vocal y alcalde de Porto II son Ramón Quintans. Ahí les vemos en casa del director general de Cultura Exterior, Anson Gould. Perdón por non manejo ben o ordenador, evidentemente non pude suprimir a parte da baixa, non salía ben todo, pero bueno, aí o que queríamos precisamente recordar esa aventura, porque imagínense isto non pueblos pequenos onde non había absolutamente nada, había que facer todo, a escenarios de 300 metros cuadrados. Teño que reconocer que incluso en As Pontes foi un exemplo nese sentido, porque apareceu cando entrou no patronato, apareceu con un escenario enorme, cuberto, que era a envidia de todos os concellos. Logo, a partir de aí, foron facendo escenarios todos os concellos polivalentes, porque valían para a romería internacional, pero eran por módulos, entonces logo valían para actividades. O sea, de alguna forma, a romería provocou tamén que houbera infraestructura nos concellos. E non vou estender moito, porque supoño que ustedes xa farán un análisis. Todo o esforzo de tanta xente
non, eu sería a persona máis insignificante, pero tanta xente colaborou aquí desinteresadamente. No caso, por exemplo, en Sada, onde estaba o embaixador da Unión Soviética, estaba un embaixador ruso, Sergei Romanov, estaba o Samuel Adas, o primeiro embaixador de Israel, poñía a prensa que había 25.000 personas. Eu creo que 25.000 personas non había, pero poñía moitas, non? Había moitísima xente. A romería convocaba moita xente. Bueno, pois, de repente, estou vendo o escenario e a parte de atrás do foro, onde iban as bandeiras, iba descendendo pouco a pouco, porque habían feito o escenario na playa, e claro, cando subeu a marea, que lo reblandeceu, e a parte do foro, que é a parte onde irrumpen os artistas na escena, o escenario non se afectou nada, pero iba baixando. Entonces, bueno, estaba con os embaixadores e iso, disculpeime de alguna forma, fun a ver que pasaba ali. Bueno, pois resulta que a parte de atrás habíase fundido, na auga, habíase fundido, entonces os marilleiros de Sada, as súas barcas, desde a esquina da playa, iban traendo a xente e había que subila a pulso para arriba. Non estou falando de dúas personas, había que subir 50 personas para irrumpir no escenario. Bueno, as barbaridades, as aventuras que se pasaron na romería, insisto, pero non era unha cousa espontánea, ganaba simpatías a romería pola súa forma de ser, hombre, tamén a xente sabía apreciar. Recordo eu que estando en un pueblo da costa, estábamos vendo Jog veuse aí un fragmento nada máis que era o ballet favorito de Brezhnev. Resulta que estando vendo, como se chama, estaba vendo ese espectáculo e había unha señora que estaba embelesada mirando e dixenlle, señora, gustalle? E dice, moito, moito. Pero gustaron moito máis as dontas que bailaban de puntillas. Quero dicir que a xente vía unha orquesta sinfónica que se plantaba cos seus fracs e todo eso, plantábase na escena, e todo aquilo, e dicía, aquí estamos ante algo serio. E realmente a xente de Galicia quedamos asombrados porque disfrutaba con os espectáculos. Viron aí realmente como acompañaba a marcha Radisky. Iso evidentemente nos pueblos non se verá nunca máis, porque as circunstancias que se dieron na romería foron especiales. Aí viron orquestas. Eu digo que eran as mellores orquestas de Europa, e voulles demostrar por que eran as mellores, porque todos esos músicos que estaban nesas orquestas eran os mellores que había, eran os mellores que estaban en Moldavia, que era o viveiro de Rusia. Despois aparecen as outras repúblicas e tamén querían vir a romería, non? Porque estaban esas orquestas, son as que integran hoxe as mellores orquestas musicales de Europa, porque todos viñeron para aquí. Aquí en España, naquele entonces, ainda se estaban formando as orquestas. A Orquesta Sinfónica da Coruña era unha cousa incipiente aún. Entonces, podo dicir con pruebas de que eran os mellores músicos, non eran chavales xoven, eran todos profesores. Bueno, por certo, teño que dicir que ustedes contan, porque moita xente desa quedouse aquí, ustedes teñen aquí no conservatorio un desos músicos extraordinarios que bueno, demonio, Marcel, te acordas? Marcel está aquí de profesor, é un músico extraordinario, de unha seriedade, son traballadores, viven para a música, nada máis. Ali na Moldavia, eu descubrín que era o viveiro da Unión Soviética, que cando mandaba representacións musicales eran todas de Moldavia. Incluso, pois, representaban as outras repúblicas. En fin, despois eso, que pasou? Cando se abreu, cando a Unión Soviética se desfixo, todas as repúblicas querían facer como Corea, porque eu fun a Corea, hasta a veces me dá un pouco de vergonza contalo, pero cheguei ali no avión, fun por mediación de Santiago Carrillo. Aquí colaborou moita xente. Bueno, pois me trataron francamente ben, pero eu creo que demasiado, porque baixei do avión e tiña unha alfombra roxa hasta a sala VIP, con flores, todo che de flores. Eu digo, pero se eu son un modesto director dun festival, era internacional xa naquele entonces, xa tiña certa, pero ao fin e ao cabo non era máis que eso, un director. Que pasaba? Que eu ia buscar unha boa delegación de cultura, que Kim Il-sung, que era o abuelo deste tal, se esforzou, en fin, non o vin esforzar, pero bueno, como informaban de que se esforzou de que viñera a mellor delegación que podía mandar aquí. Mandaron verdadeiros monstruos, artistas soerbios. Viron aí nas voces e todo eso.
Bueno, pois, claro, eu ia buscando unha boa delegación, pero eles buscaban outra cousa. Eles buscabanse establecer relacións comerciales con España. Estaban a establecer relacións. E gracias a eso, abriuse primeiro unha oficina comercial. Bueno, me deron a miña lata por teléfono para que te presentase e tal, bueno, pero servín en certa medida para iso, establecer unha oficina comercial e logo unha embajada. Hai unhas relacións xa diplomáticas. Entón, iso pasoulle tamén coa perestroika. Todas as repúblicas quedaron liberadas, todas querían enseñar a súa cultura, todas querían establecer relacións, non a través de Moscú. Entón, foi un fenómeno extraordinario, por iso a veces hai xente que pregunta, isto sería repetible? Creo que non. Creo que nos podemos aproveitar, quizá, entre todos, subemos aproveitar esa situación, que era unha situación especial. Tiñamos tamén Israel, por exemplo, tiña moito interés Israel en participar na romería naquele entonces, porque tiña tamén unha certa oposición, era a primeira embajada que se abría, e tiña unha certa oposición, como pinta hai hoxe, contra Israel. Entonces, eles... A cultura, este tipo de cultura, cando extraen a música, acordámonos cando era os coros do exército ruso, que, bueno, pois había Rusia era un pouco o coco do mundo, non? Pero cando viñen os coros do exército ruso, todo o mundo iba a velos porque era unha maravilla. A cultura sempre sirveu como diría eu, de embajadora, da mellor embaixadora para establecer calquer tipo de relación. Entonces nos convertímonos sin querelo, sin pretendelo, en embaixadores. Nós estábamos ao noso de facer unha boa cousa, nada máis. Eu iba, a mí encantaronme a Rianxeira en Moscú ante miles de personas, ou tuve que facer a ofrenda floral a Lenin co ministro de Cultura que herdeu coa bandeira tal, e os soldados estes que levantan que ven nas televisões. Quero dicir, foi como unha especie de sono especial. Entonces, por eso eu tiña interés en que ustedes viran eso, como recordar realmente o que foi a romería, e sitúa nada máis fai 35 anos, onde todo era máis complicado, e ali os espectáculos eran a aire libre, o coros e todo eso, bailarines, eso, eran moldavos. Tuveron que aprender os bailes de cada región, porque bailaban no País Vasco, os bailes do País Vasco, e os coros, era, quizá o mellor coro europeo que coros doina, tuveron que aprender as cancións en español. Bueno, foi un montaxe que se fixo entre Moldavia e aquí. En fin, tería moitas cousas para decir, en fin, incluso este vídeo pode quedar a vosa disposición por si queredes enseñar, pero é por eso, precisamente, porque a Dirección Xeral de Cultura considerou que isto tiña que quedar na historia de Galicia. Eu teño que entregar todos os archivos teño que entregalos, pedimos, eu fago encantado na Xunta de Galicia, e non é unha obra de nadie en particular, foi unha obra do pueblo gallego que causou admiración, eso de que os ayuntamientos pequenos foran capaces de xuntarse para facer algo especial, e, bueno, iso é de agradecer. E supoño que me quedará moita xente sin mencionar, supoño, pero, bueno, eso, o que quería dicirles que de músicos, teñen ustedes aquí un músico soberbio. Aproveiten, saquen o jugo que poidan, porque ademais se ofrece para, quero dicir, unha persona que hai que actuar onde seña, non hai, aí están, viven para a música, nada máis. E, bueno, non creo que me quede nada por decir, porque eu sempre apunto, e despois non me acordo de virar as notas, pero, bueno, por si me queda alguén sin nombrar, teño que dar, evidentemente, ao señor alcalde, o presidente da Diputación, por suposto, xa lles digan antes as gracias, pero moitísimas gracias por o recibimiento, a Quirino por estar aquí, que ademais foi onde se fundou o patronato, aquí fundouse o patronato, bueno, non sei, moitas cousas, pero supoño que queda máis ou menos todo dito. Saben tamén que esta romería internacional formou parte importantísima do Xacobeo. Nós nunca quixemos presumir, pero outro día en Santiago, na presentación, o autor do Xacobeo fixo unha exaltación, porque a romería internacional tuvo moito que ver co Camiño de Santiago, co Xacobeo, digamos, co Xacobeo, que discutible ou indiscutible, evidentemente, para a economía por onde pasa o Camiño de Santiago foi realmente unha cousa realmente importante, non hai máis que ver os pueblos de Melide, de Palas, todo por onde pasa un Camiño de Santiago, e tamén de alguna forma os sitios colaterales
foi un triunfo económico. E, bueno, tamén xa ven aí que incluso foi pa cumbre, digamos, española no tema de Villafranca. Aquí foi a Burgos, foi a Palencia, Burgos e Palencia formaban parte do patronato. O patronato chegou a formarse desde Santa Comba hasta Burgos. Todo eso, pois, bueno, pois foi traballo de moitísima xente. Non singularicemos nada, sino aquí traballou moita xente. E moitas gracias, nada máis, eu non creo que teña que cansalos máis. Sí. No, yo quería, claro, aprovechar esta circunstancia porque efectivamente todo lo que se dijo de la romería es cierto, es decir, es conocido. Pero hay que decir yo tengo que decir, la obligación de decir que aquí en Aspontes el introductor de la romería, el gestor, el que lo movió todo aquí en Aspontes fue Andrés Silva Barro. Entonces, claro, es decir, yo que viví eso, yo al fin y al cabo pues canalicé lo que era la iniciativa brillante de Baliño, pero también aquí en Aspontes fue la de Andrés, que fue el que nos dio a conocer primero el fenómeno, que no lo conocíamos, él lo conocía, y el que lo trajo aquí, el que llevó, digamos, la representación del municipio en todos los conciertos, en todas las reuniones que se hicieron para traer las actuaciones, y que pulió las cosas hasta en detalles que yo le comentaba aquí a Valentín, que solía hacer en las procesiones, en la llegada de la procesión a la Capilla del Carmen, pues solía poner una actuación, en algún caso, yo me recuerdo el primero porque me causó mucha impresión, que era un grupo de México que tocó allí y que nos puso los pelos de punta a todo el mundo. O sea, nos impresionó muchísimo, porque no lo esperábamos, él no dijo nada, dejó allí a la entrada tal, y cuando llegábamos con la Virgen del Carmen, pues se tambaleó todo el mundo un poco, ¿no? Sí recuerdo también lo del palco, que efectivamente era una cosa tan gigantesca para la época, que hicimos una cercha, la encargamos ahí en los Almeiros, y con unos tableros y un andamio, las bases de andamios, pues fuimos haciendo tal, y hacíamos los vestuarios debajo, en el andamio debajo. O sea, eso sí lo recuerdo también. Pero, evidentemente, el papel de Andrés, pues yo quería destacarlo, ya que estamos en Aspontes. Andrés fue el artífice y el gestor local de lo que fue la romería internacional. Entonces yo quería hacer esa mención nada más, que me parece de justicia. Bueno, pues nada, para finalizar, volver a insistir en agradecerte pues, o esforzo de crear esta maravilla, que forma parte da nosa historia. Non sabía que o patronato se fundara aquí, nas Pontes, non? Sempre sabía que está moi vinculado ás Pontes á romería, evidentemente. Seguimos traendo un sucedáneo daquelo, que sigue tendo moito éxito, pero en calquer caso, como decía antes Aquilino, é certo que é unha pena que ese patronato se perdera, non? Pero ao final sigue habendo povos moi pequenos, sigue habendo necesidade de cultura, e sigue habendo imposibilidade de que a xente acceda a actuacións que naquel momento chegaban aos povos, non? Cada unha delas na súa medida, non? Evidentemente dependía das infraestructuras que había en cada un dos povos. Por tanto, pues nada, está na historia a través do libro. Agradecervos, bueno, a ti, a Aquilino no seu momento pola aposta, e incluso a meu sogro tamén, que non está, pero recordo para él. E bueno, pois que seguimos véndonos e traballando.